Gracias, señor presidente. Ben, a nosa iniciativa vai enfocada a chamar a atención sobre o principal problema que ten os traballadores do sector do transporte, os traballadores e as pequenas empresas formadas por autónomos e traballadores que están a sufrir as condicións impostas por unha normativa liberalizadora, unha vez máis, da que se aproveitan as grandes empresas. É moi sinxelo, ademais de outros problemas, como son soportar unhas peaxes moi caras neste país, os precios de carburantes tamén moi caros, donde non hai medidas efectivas para que en Galicia teñamos cando menos os mesmos precios que noutras zonas do Estado, pois sufren unha cuestión que é unha rebaixa das súas condicións de traballo o operar no noso país empresas que utilizan traballadores de outros países donde os costes fiscais e laborais son moi pequenos, facendo prácticas irregulares de cabotaxe, é dicir, operacións no Estado español, en Galicia, de transporte irregulares. Por tanto, non se trata de un enfrentamento entre Rumanía, o Estado español, Bulgaria, Letonia, sino que entre empresas que utilizan estas prácticas irregularmente para rebaixar as condicións dos traballadores. Unhas condicións que son cada vez máis precarias, non? É imposible últimamente xa que os precios que perciben estes traballadores lle cubran costes, e cada vez eso ten que tentan sacalo de cuestións como son a súa propia benestar persoal, incluso os tempos de descanso e o modo no que se alimentan, non? Polos testimonios que nos temos. Ben, ante estas prácticas de cabotaxe ilegal, de competencia desleal e de dumping social que se producen no transporte, hai países como Francia e Alemania nos que xa se tomaron decididas medidas contra deso. Nun en outro país houbo varias modificacións legislativas, o caso máis chamativo é da Alemania, onde se impón que unha empresa que entre a facer un servicio de transporte no país ten que o traballador ter o salario mínimo interprofesional alemán, polo tanto unha medida proteccionista, evidentemente, para evitar que se deterioren as condicións de vida dos traballadores, duns e doutros, creemos que favorece a uns e outros. En Francia tamén se acaba de aprobar unha normativa interministerial, porque é moi importante coordinar varios ministerios que teñen competencias para a vixiancia destas prácticas irregulares. É unha actividade moi intensa de sancións ás empresas. Hai varias empresas, a última delas unha portuguesa, a que se lle prohíbe a actividade de transporte en territorio francés durante 12 meses, e hai importantes sancións económicas, non? E non o único que pedimos, coñecimos a principios do ano 2015 a intención do Ministerio de Empleo de redactar unha normativa ante as protestas do sector, de redactar unha normativa, pero non volvimos a saber nada dela e tampouco volvimos a saber de campañas intensivas para perseguir, xa que a legislación vixente se pode perseguir determinadas prácticas de cabotaxe ilegal, tampouco coñecemos esas campañas intensivas. E, polo tanto, nos o que solicitamos nesta iniciativa era que a Xunta traballe co sector, aínda que as competencias non son da Xunta de Galicia, pero sí que pode facer ese traballo en coordinación co sector. Tamén chamamos a atención de que a nova conselleira de Medio Ambiente tardou un ano exactamente en recibir aos representantes deste sector, por tanto dá unha medida do interés que ten por atender as súas condicións de traballo, pero que se traballe coordinadamente en facer propostas, en elevar propostas contra esta práctica do dumping, e que se demande ao Goberno do Estado e á Unión Europea medidas, as medidas que sexan necesarias, non, para
para esto. Y mientras tanto, pues que se apliquen campañas de vigilancia contra las empresas que utilizan trabajadores para hacer más baratos los servicios. Esto que está dando lugar es a que o negocio del sector se concentre en grandes empresas y se destruyan trabajos de autónomos y de pequeñas empresas. So, y para rematar, xa, a Asociación Guipuzcoana de Transportes fixo un cálculo de que una empresa con 5 trabajadores deslocalizada en países como, por ejemplo, Rumanía, tenía con esos 5 trabajadores unos aforros en costes laborales y fiscales de 130.000 euros anuales. Y por eso es difícil que una empresa que cotice aquí y que pague los impuestos aquí compita con este tipo de empresas. Por eso pedimos que esto se a Xunta actúe proactivamente en la solución de esta problemática, que por otra parte, y no nos compete aquí, creemos que debe de tener una normativa a nivel europeo armonizada, ¿no? Gracias, señor Sánchez García. Turno ahora para la señora Martínez, portavoz.